A organización xuvenil Arousa Moza volve a mostrar a súa implicación con Vilagarcía e celebrará a segunda edición de Arousa Inspira, un ciclo de actividades encamiñadas a promover a tradición da comarca e a poñer en valor o talento local. E o que buscamos é, por un lado, promover a tradición da nosa comarca, como pode ser a comida, o folclore ou os xogos tradicionais, e por outro lado, promover o talento local, coa realización de certames de fotografía e poesía, concertos de grupos locais e raperos da zona, e a Batalla de Galos. O ciclo realizarase os días 9 e 10 de agosto. O venres estará enfocado á tradición e ao folclore. Comezará ás 10:30 horas cunha xincana infantil nos parques da vila para que os nenos coñezan os xogos tradicionais dos seus avós. A partir das 20 horas, a tradición sumaráselle o folclore. Logo, ás 8, pois, seguindo coa tradición, engadimos o folclore con grupos como a Banda de Gaitas de Treboada de Guillán ou a Asociación Cultural Nos de Sobradelo ou con Joel Padín, pois para ensinar a Vilagarcía a tradición e a música propia da nosa zona. Ás 9:30 despois temos unha cea tamén con comida pois propia de Galicia, empanadas, filloas, tortilla. E por último, como xa dixo Borja, ás 10:30 o concurso de concursos pois con grandes premios. O sábado terán lugar os concertos con especial protagonismo para o talento local. Comenzaremos a xornada ás 5 da tarde con actividades de pintura e grafiti no exterior do liceo. Ademais, tamén haberá unha sesión de DJ e isto durará ata as 9 da tarde. E ás 9 da tarde comezaremos cos concertos e coa Batalla de Galos. Isto é tamén é un día destinado para promover o talento local tamén. A diferenza da edición anterior, os concertos terán lugar no Liceo Casino. As actividades son todas gratuitas e, en caso de choiva, a xincana terá lugar nas zonas cubertas dos parques da Coca e Miguel Hernández.